Moi boas noites. Isto é un monólogo. Bueno, isto é un monólogo. Isto vai ser ou pretende ser un monólogo. Non quedo que así de pretencioso. Vai ser un monólogo, vou facer en galego ou castelán ou como cadre, castrapo. Ainda que podería facelo en inglés, pero, bueno, teño varias razóns para non facelo. Unha delas é que o listón está moi alto, despois da na botella... E repito, non son tan pretencioso. Como me decía aquí a compi, a da memoria perdida, Isabel, eu vou facer un monólogo, pero non me gustan os monólogos. Nin facelos, nin velos, nin... Bueno, ás veces sí, ás veces... Ai, que me lío. É que teño un pequeno trastorno bipolar, non? Pásame o mesmo con as mulleres, non? A mí gustan as mulleres feas. Sí, non, a outros gustan as guapas, a mí gustan máis feas. En embargante sempre estou con guapas. Cosas que pasan. Non, pero falo un pouco máis en serio. Cando teño ese momento de que sí que me gustan os monólogos, pois procuro ir a verlos. Entón, como sabía que onde estaba aquí o gran Luis Zaera, coñecedelo a Luis Zaera. Quen estivo onde aquí? Non estivo nada, Luis Zaera. Luis Zaera! Petróleo, joder, en Mareas Vivas. Non pasaba? Bueno, pues, un personaxe, Luis Zaera facía de petróleo, nesta serie da Galega, bueno, facía cine fora de Galicia, en España, e sempre, bueno, pues, facía papeles de que facía? De galego. Estaba encasillado. E digo, que non é unha boa putada, joder, facer sempre papeles de galego. E que chegue o turno de facer unha película dun galego mal adentro e que veña Javier Bardem e que tache o papel, Jódete, Luis. Cosa que pasa, sinto. Pero bueno, eso, está un pouco encasillado, a Luis Zaera pasalle como lle pode pasar a Anxo Manuel, o rapaz que estivo antes aquí falando do fin do mundo, das 4 horas, esas cousas. Os seus amigos da productora Cool Films teñen un pouco encasillado, sempre fai papeles de poli ou de un psicópata. Bueno, a veces tamén fai papeles de poli-psicópata. E agora contaronme que están a traballar, porque tamén fixo algún cameo de zombie, están a buscarle un papel a medida, vanlle facer un papel de poli-psicópata zombie. Moita sorte, Anxo. Pero bueno, como os decía, que a mí non me gustan os monólogos, cando teño ese trastorno bipolar despois. Non me gustan porque eu non son de escoitar a xente, non? Creo que foi na miña infancia cando agotei todo isto de escoitar a unha persoa, neste caso como a mí, non? Aí soltar o sermón. Eu non sei se ten que ver algo con a iglesia, ir a misa, pero a mí non me gusta. A mí me gusta interactuar, interrumpir, esas cousas, non? Pero bueno, neste caso, o monólogo fago eu, só que poño as regras. Non me interrumpades, simplemente podedes vos reír ou aplaudís e cando cadre. Caso que outro día, tamén, como sabía que non podía vir a Luis Zaera, que non tiñan ganas de monólogos esa semana, tocaba moi ver un monólogo, e coincidiu, porque todo coincide na vida, estaba outro gran monologuista en Lugo, do mesmo nivel ou máis que Luis Zaera. Estaba o gran Punset, moito coñecedes a Punset, non? Que falou aquí o amigo. Punset este señor que te explica hoxe da vida, así cunha pinza na nariz. Hace aproximadamente 4.000 millones, la pinza es innecesaria, 4.000 millones de años, un par de amebas. Bueno, yo no sé imitarlo, es una mezcla entre Eugenio y Punset y yo, y no, voy a hacerlo con mi voz natural. Cuenta la historia del origen de la vida muy brevemente y hasta desde los orígenes hasta hoy. Viene a decir que hace unos millones de años pues un par de amebas se juntaron, hubo roce, hubo cariño y de ahí evolucionó a otros 5 millones de años más tarde y dio lugar a la mosca de la fruta, muy conocida en la fruta. Pasaron otros 4 o 5 millones de años, esa mosca de la fruta evolucionó hacia el mono secas, hacia el mono. Y pasaron 4 o 5 años, sin millones, y apareció el hombre. Eso así, muy resumido sobre el origen de la vida y la evolución de la vida. De hecho, hay ejemplos reales hoy en día, pues tenemos el ejemplo de gente que está sin evolucionar. O sea, no digo que vengan de la mosca ni de la ameba, pero del mono sí, sí. Y no, sin ser racistas ni no. Hay personas de tez blanca que se les nota, o sea, no solo en la apariencia, sino en el interior. Y no quiero dar nombres, pero los daré.
Rajoy, vamos a hacer un ejemplo de imaginación colectiva. Imaginaos a Rajoy normal, con su barba, sus gafas. Lo tenéis, ¿no? Pues estamos a Rajoy, sus gafas, su barba. Quitarle las gafas. Quitarle la barba. Yo no me la puedo quitar porque no. La imaginación. Empezad a oscurecerle la piel. Cambiarle los gestos. Quitarle el traje y la corbata. ¿No lo ves ya como más mono? Perdón, es que el trastorno bipolar. Algo hecho masa. Yo, no sé, no debí oscurecer la piel y lo estoy viendo en plan albino. Y es lamentable. Estoy viendo a Copito de Nieve con la cara de Rajoy. No sé, digo no sé, pero joder, no sé. Pero bueno, hasta aí poderíamos facer a involución. O que queren facer este goberno con outra serie de cosas que non quero meterme moi adentro deso porque é un tema espeso e podo quentarme porque como morixen antes non me gustan os monólogos, eu quero interrumpir, debatir e argumentar esas cousas. Entón, vamos a facer ese exercicio, vamos a intentar convertilo. Quitade outra vez as gafas, reducido máis, quitade a barba, poñede de alas, pero de insecto, non de compresa, Tédelo. Xa temos a mosca Rajoy. E non é a mosca da fruta, é a mosca cojonera. Pero, en fin, é que non estaba aquí para falar de Rajoy. Estaba a falar dese gran monologuista, porque, verdad, gustoume moito, E na que en varias ocasións tive que morderme a lengua. O monólogo do outro día era parecido a este, había un presentador, tipo clube da comedia, había unha persoa pois moi parecida a Eva H, eso non tiña puta gracia. Bueno, moi parecida, era máis guapa que Eva H, non? Típico tierrona, es tan alto, tan cachas, tan fuerte, tan guapo. Non falo do príncipe, falo do Besteiro. Tome Besteiro. Indignoume un poquinho, Aunque eu xa viña indignado moito antes do 15M, non creades. Eu xa me tiña indignado. Indignoume porque presentou a Pousset cunha forza, exceso de halago, diría eu, decir, estamos ante unha eminencia, vale, de acordo, estamos ante un señor maior, baixiño, que falla anuncios de Bimbo, non, que pouco máis ten, que fala casi como un genio. Pero bueno, ele presentou así, estamos hasta este hombre, aquí, que llevábamos tanto tiempo detrás de él, e dice yo, claro, llevamos tanto tiempo detrás de él, que pouco máis se le pasa de arroz y no bien, O caso que lanzou así unha cousa, e quedou tan cheo como a min casi, decir, Pousset es ese profesor de ciencias que todos hubiéramos querido tener. E dixe, dixe porque eu sou respetuoso, pero por dentro, roíame, e me cago en Dios, fala por ti, Paspán. Eu non quería el profesor de ciencias a Pousset, a Eduardo para el mesmo. Eu non sei, cando era cativo, en quinto de SB, sexto, pois eu querrería, non sei, pois unha profesora de ciencias tipo Pilar Rubio, joder. Que te ensinase Alfonso, isto é un peito. Teta, comúnmente chamada. Vale, o sea, sí, joder, non vexo a Pousset. Alfonso, isto é un peito. Perdería interese. Pero bueno, eu non tiven esa profesora de ciencia chamada Pilar Rubio, ni nada semellante. Eu estudei tamén en Colexio Público en Rábade. A miña profesora chamábase Amelia, non se parecía nin de lonxe, nin a Pilar Rubio, nin a Damelí. Non me xenou os peitos e estou moi agradecido de que non o fixese. Pero bueno, vamos seguir co monólogo de Pousset, porque xa empezou a falar, e a mí, falando en plata, joder, en confianza, me preguntou os collos, non? Eu, 35 anos, nos que a miña mãe me insiste na razón, o que importa é a razón, non a perdas, non perdas a razón, Alfonso, que vas perder a razón. Mamá, confianza, joder. Aquí estou sen perderla a día de hoy. E é xusto. Chega, Pousset, fai o seu monólogo, con voz normal, pero bueno. Rapazas, a razón é unha puta merda. A ver, maticemos, non o dixo así, pero vou dicir eso, a razón non importa un carallo. Todo o auditorio, que revelación. O que é importante é a intuición. A intuición,
non especificou máis, se masculina ou femenina, entendí que era intuición xeral. Intuición, vamos a ver, sabedes o que é intuición? Non, entendo. Sabedes o que é intuición? Vale, bueno, se penso que hai xente que non o sabe, non funciona. Porque é moi parecido á intención. A intuición e a intención son dous cousas distintas, moi distintas. A intuición solen tela as mulleres. Nos, os machos, bravíos, temos intención. Intención é esa cosa que temos os tíos, e repito, non? Os sábados pola tarde e noite, por exemplo, pois temos a intención de tomar unhas cañas, tomámolas. Depois de tomar as cañas temos a intención de tomar unhas copas, tomamos as copas. Sempre xa pensando na seguinte intención, que xa ven sendo eso de que se dan chamar intención de copular. Temos a intención de follar, sabes, falando tamén rápido. Témola moi presente, todos os sábados, incluso ventres, se han dado casos os xoves. As mulleres teñen a intuición, e a intuición é diferente. Repito, son parecidos, non. Elas salen un sábado con esa intuición de que algún home vai ter a intención de eso que dixen antes, tomar as cañas, tomar outras, pero elas alargan esa intención ou intuición. Oi que me vai quitar trastorno bipolar. Non sei, perdíme entre intuiciones e intenciones, e o caso é que Punset non tiña razón, porque o que importa non é ni a razón ni a intención, o que importa é follar.